Moi boas, son Pati Castro, benvidas e benvidos a outro Galiza Metálica, o teu programa de radio 101% rock e metal feito en galego e portugués. Estamos sempre potenciando e axudando as bandas galegas,
a que se potencien nun mercado totalmente desfasado de bandas brutales como as que hai na península. Vamos a quedarnos por aquí neste programa en estas 3 horas acompañados por Filipe Marta do SOS Heavy Metal Radio Show e vamos a facelo na túa compañía porque se nos deixas vamos a descubrir grandes bandas activas ou non. É o caso de We Ride. Eles son unha banda de Vigo que comenzaron aló polo 2009. Hardcore punk con moitísima garra, cunha mensaxe super directa e cunha voz super poderosa. Mini Telmo, unha das poucas mulleres que berran brutalmente dende o corazón do hardcore, increíble. Esta banda, pois aínda que non está moi activa, nos deixaron pezas tan brutales como Voices. E agora vamos a viaxar a Tomelloso, en Castela-A Mancha, porque ali, formados no 2005, encontramos a Vinodium. E que decirvos, pois que en 2024 nos deixaron do seu último disco En que mundo vivimos este Víboras. Cansado da radiofórmula? Cansado de escoitar sempre o mesmo? Escoita e coñece máis sobre as bandas da túa contorna.
Escoita e degusta o Galiza Metálica. Sengles fous, com diu la gent, se'n fan un vent, bruixes tornen. Sobrevada d'una nega, un bocador, totes sonaran, la llum caverna, dins llum eterna, un bocador, totes sonaran, la llum caverna, dins llum eterna. Mengen e beben, après se lleven, per l'aire volen, entren on volen, sense obrir porta, moltes tan mortes o poc cromades i sentenciades. E comezamos este ritual sonoro aquí no gran templo da perversión sónica con un home que vendo SOS Heavy Metal Radio Show aquí na Antena Miño na 106.0 FM en Braga. Estamos falando con Filipe Marta, o imperatore do extremo ao caos. Quando dissestes com um homem que vem, pensei logo, de onde? Das entranhas do abismo? Mas não, obrigado por tanta gentileza, obrigado por estar novamente aqui no Galiza Metálica, e esta vai ser certamente uma noite bem intensa.
carregada romper aí unicamente un de rato. grandes sons, não é? Sí. Já estamos a bater bem forte. Cheirase no aire esta noite. Cheira. Estou a sentir a proximidade do Halloween. Velo, Não é verdade? claro, é que notas, Já cheira a abóbora. Vamos a empezar a descubrir aí lendas e como non, había que facer aí un tiempo oscuro. Sim, convém Estos dizer, catalanes olha, son brutais. exatamente, uma banda que também, deixa-me aqui constatar, também cantam em catalão. Exactamente. Que davam também Doom, um thrash, toque metal, especial bueno, à cena. tamén stoner. Tens de bruxas. As bruxas son esas mulleres que injustamente tamén foron tratadas pola Fazem historia. bruxerías, non é? Sí, pero bueno, pobreñas, cantas mulleres arderon na fogueira e vamos a recordalas así tamén un pouco. Sim, e Sí, já mira, se fazem xa sentir, empecé- não é? Xa empecé a sentilas. Bueno, vamos a proseguir, que te Sim. parece? Com o Eder Pullhammer. Sí, é unha canción Heavy metal. interesante ademais, sí. Conta-me o que é que tens aí acerca desta canção que seja assim tão interessante. Bueno, pues heavy metal, a ver, é un, Ok, é un un nome himno, que é? fai un himno, claro. Sim, heavy metal, impõe ao respeito. E ademais Ou fan mellor. heavy metal melódico en castelán con influencias de power, de hard, ou seja, Ou moi seja, bons. a versão castelhana desta música é heavy metal. Exactamente, mira que ben o pronuncias. Obrigado. Ah, sí. Pois isto foi publicado fai pouco, o 10 de outubro deste ano. Andas así com muitos contactos, muitas influências para ter estas castanhas já bem quentes na mão. ando facendo e facilitando un pouco a vida aquí aos ouvintes para que escoiten o mellor Sí, e sen que sobre dúbida, as todo bandas que tamén. saiban que esta banda valenciana leva activa pues, desde 2020, que é unha banda post-pandémica e que se creou para este tema, heavy metal. Rompiendo la
Novedades, seccións, entrevistas. O Galiza Metálica sempre che trae o mellor do rock e metal 101% galego. E de Barcelona viñeron o Rarity. Ademais, xuntáronse con Terminal Violence para facer este temazo que Just Kill Brutales. Sim, os Terminal Violence são uma daquelas bandas thrash metal que são bem poderosas e esta união com os Rarity parece ter resultado muito bem. Exactamente. Gostei bastante deste thrash cru. Isto foi lanzado ano pasado e a verdade, pois teñen unha presenza bastante activa en redes, colaboran con bandas da escena underground barcelonesa como Terminal Violence, que está clarísimo que son colegas e pois
Que decir deles? Que é unha rabia supercontrolada con precisión metálica e que Radity non perdoa. A brutalidade é así, ou seja, e vamos a viaxar ao Porto agora. Sim, vamos ficar com os Moonshade. Exactamente. Eles fan melodic death metal e progressive metal, unha banda que sacou tamén o ano pasado isto que imos a escoitar agora. Sim, vamos ficar com Dawn of a New Era.
E non estaría mal recordarche que te podes poñer en contacto co Galiza Metálica, porque aquí estamos no contacto de mail, por exemplo, galizametálica@gmail.com, ou no Facebook, no Instagram, tamén en redes sociais tipo YouTube, no iVoox tamén podes deixar mensaxes, se queres escoitar en formato podcast tamén mola. Estamos en Spotify, en Podgalego e en iTunes, e que máis? Podes utilizar tamén o Instagram para poñerte en contacto, ou TikTok. Simplemente pon Galiza Metálica. Portanto, non há desculpas para non contactarem. Non hai disculpas. Así que se tes unha banda e te interesa salir no Galiza Metálica, ponte en contacto con nós. E se queres o máis fácil, eu creo que o mail, pero hai moitas máis canles e son casi todas igual de fáciles. Atrás estivemos em Madrid com um bom thrash metal. Exactamente, Holyside. Eles son unha banda formada en 2004 de thrash metal clásico, agresivos, técnicos. Bueno, a verdad que mola. E estos que sacaron foi, creo que en 2024, ano pasado. Possivelmente. Aliás, um dos seus membros é o bem conhecido Dave Roten, envolvido com editoras discográficas e também com uma das lendárias bandas de muito peso de Espanha, falo dos Avulsed. Oh yeah. Estivemos à escuta então com o tema Lie is the New Truth. Exactamente, eles son moita velocidade, precisión e unha mensaxe tamén política, a verdade, bastante directos. Que decir, pois, que nos vamos a visitar Coimbra. Vamos até Coimbra. E o que é que acontece em Coimbra com estes aoitos? Pois temos groove, black metal, con matices así como moi atmosféricos, unha xente moi introspectiva que lle gusta moito comerse a cabeciña, vamos. Sacaron tamén o ano pasado algo moi interesante que se chama Trauma, que imos a escoitar agora mesmo.
Extreme fighter. E estás escoitando o Galiza Metálica, recorda, escoitando a grandes bandas aquí na 106.0 FM de Antena Miño, na 106.1 de Radio Piratona de Vigo e na 108.0 de Radio Filispín, en Ferrol e Terra de Trasancos. E diz-me, Pati Castro, quem quiser contactar com o Galiza Metálica, o que deve fazer? Pois tan fácil como mandar un mail. Mail? A sério? Yeah. Para Sí, onde? sí. Como se faz? galizametálica@gmail.com. E os correios levam a carta até esse lugar? Exactamente. Son correos máxicos. Sim. Chegan así E pelas mais ondas. onde poderemos contactar o Galiza Metálica e também escutá-los durante aquele período de ressaca? Facebook, Insta, TikTok, que máis? Despois tamén podedes atopalo en formato podcast nas plataformas tipo iVoox, iTunes, Spotify, YouTube, que máis? Un pouco por todo o lado do mundo Podgalego, digital, non é? Sí. Un pouco de todo, pero se poñedes Galiza Metálica seguro que poderedes chegar a nós. Así que tan fácil como mandar un mail ou tan práctico como ir a través dunha rede social. Sim. Atrás estivemos com Extreme Fire Hazard dos Crysics. Quem não conhece estes espanhóis? Oh, yeah. Bueno, que decir deles? Pois que levan activos dende 2008, que son da zona de Igualada, en Barcelona, que fan trash puro e duro, con riffs que non deixan descansar a ninguén, pura enerxía, e que agora mesmo pues, estarán recargándoas, porque están aí de parón. Pero Sim, também mereciam um descanso, não é? Eles tocavam muito, giravam muito por aí, agora vamos relaxar um pouco. Sí. Vamos aproveitar aquelas praias do sul, Oh yeah. bem quentes. Escoitamos un tema deles de 2022, Extreme Fire Hazard, encantoume. E bueno, que vamos a escoitar máis? Pois E já que estamos em Braga, vamos ficar por Braga, não é? Exacto. Sí. Vamos ficar com Music in Low Frequencies. Oh yeah, con Mariana aí ao frente, con E o Sérgio ali a bater sí. forte. E o Diogo da bateria. Tamén. Vamos escutar um tema sacado do seu álbum último, chama-se The Right Way. Que Oh, achas? yeah. Vamos a isso? Venga, vamos.
Explora os teus límites. Coñece o teu ambiente. Mira as bandas que tes ao redor. Coñece de quen están falando nos cartaces. Escoita o Galiza Metálica. Million
Bueno, de infrahumano hai que falar porque van a tocar próximamente, ademais, o día Sí. 31 na Sala Transilvania, en Vigo. Com o Holocausto Canibal, uma banda portuguesa da zona do Porto. Oh yeah. Grind ali a rasgar. Vai ser uma noite bem sangrenta para os tímpanos que estiverem ali no Transilvânia. Oh yeah. Vai ser muito brutal. Tivemos então com Human Cordyceps. Isto é das visitas ao ginásio com os amigos de Ferrol de Schwarzenegger. Oh sí. Todos musculados Death ali. metal extremo, cru, bueno, brutales. Que decir vos, Já que pois estás que a falar de brutalidade, que mais podes dizer acerca destes tipos? Pois que sin dúbida merece moito a pena e que eso, que vos acordades de ir ao concerto. Sim, estás a pensar ir? Olha, por falar em concertos, esta tem que anunciar no próximo dia 21 de novembro os portuenses Equal Left, uma banda que passamos frequentemente aqui no Galiza Metallic e no SOS Metal Radio Show, juntamente com os Altamira, vão estar ao vivo na sala Godfather Rock Club em Madrid. Portanto, os portugueses Equal Left vão, digamos, encabeçar este Madrid Death Fest, dia 21 de novembro. Moi interesante, igual que a banda que temos a continuación. Já que estamos numa de brutalidades, não é? Oh yeah. Death metal old school, pioneiros totales da escena estatal, a verdade, porque nas súas filas teñen figuras do death metal brutales e son Unbounded Terror. Sim, trazem-nos um tema brutalíssimo que vai abrir caminho para outra cena ainda mais negra, mais obscura que aí vem, e vocês vão sentir certamente. Falo do tema Fear of Dying. Oh yeah, aparte ben quentiño do forno deste 2025, así que nada, en plena promoción desta pedazo de banda que é unha lenda viva do death metal español.
Comenzamos esta segunda hora do episodio 119 do Galiza Metálica da mellor das maneiras, con Hate Legions. Eles son sevillanos co seu Veneni Day, unha banda de black e death metal fundada en 2005 con riffs totalmente envelenados, voces devastadoras, unha praga sonora brutales, igual que o que imos a continuación a escoitar. Eles son lisboetas, son os Inner Blast. Decirvos que foron fundados en 2006 e fan melodic metal e heavy totalmente moderno, un heavy metal brutal cunha voz feminina poderosa, con guitarras melódicas e con unha intensidade e unha melancolía, vamos, brutal e moi lisboeta. Vamos a escoitar o seu Scourge and Fire. Golden flame, mesmerized.
E aquí no Galiza Metálica explorando neste episodio 119 as xoias que hai na península, porque a verdade esta banda formada por veteranos do metal estatal e novos valores da escena alicantina é brutal. Son heavy metal clásico, estamos falando de Stan Block, brutales co seu Sin Rencor. Um tema bem interessante, gostei bastante da onda, da energia que transmitiam neste tema que se chama Sin Rencor. Sí, os riffs super contundentes, unha voz moi poderosa e con letras pues, que falan de resistencia e de rencor. E antes de irmos até Cartagena, não é? De onde vêm os próximos senhores, deixa-me dizer que no próximo dia 28 deste mês de outubro vamos ter ao vivo no Backstage Live em Lisboa bandas como Ursa, Nameless Revolution e Through the Void. Oh yeah. Portanto, fiquem ligados. E quem quiser ver mais os seus eventos por aqui divulgados, escrevam para o Galiza Metálica em galizametálica@gmail.com. Exactamente, que, bueno, nos gusta o feedback, xa sabedes. Sim. Vamos então até Cartagena? Sí, vamos a visitar aos murcianos Scarecrow Avenue. Eles fan metalcore, metal alternativo, levan activo xa bueno, non moito, pero desde 2007, penso eu. Sí, bueno, pois mira, estaba mal informado. 2007, fíjate. Fixeron un lanzamento que La Ventisca en 2024, que é o que imos a escoitar agora mesmo, e mesturan pois enerxía moi moderna y furor muy metálico. Sagrado cristal de amargura, súbito rocío de locura. Cae la niebla, nubla todo ante mí. Es el miedo, se negó.
Agorafobia con Fuck You Tony. Brutales estas mullerazas da zona de Boiro, na Coruña, que naceron alá polo 2013 como banda. Unha banda que comenzou no instituto, pero que curiosamente prosegueu para ser o que hoxe coñecemos, que ademais foi sacado este 27 de marzo, que ainda está quentiño, vamos, Sim, ese sim. Fuck You Tony. Sim, também uma banda que tem tocado bastante e em grandes eventos, pelo que vejo, pelo menos pela Galiza, não é? Naqueles grandes festivais, elas têm marcado a sua presença, ou seja, uma banda com alguma visibilidade. Pois sí, sin dúbida erguen un grito de liberdade, que é o que representan estas agorafobia. Tamén é unha declaración un pouco de guerra emocional. Ruido, forza e verdade xuntas. Todas son as mullerazas. Vamos a proseguir na Galiza, que che parece? Claro que sim, aqui no Galiza Metálica e primeiro sempre a cena galega. Pois sí, aínda que non se fagan especiales sempre de bandas galegas. Estão sempre presentes. Exactamente, que estén sempre presentes, porque tamén consideramos que se non reducímonos exclusivamente a que nos escoiten exclusivamente bandas ou xente galega ou que queira coñecer esas bandas, pero así Sim, espellamos esta un mistura é pouquiño, boa, não é? Também leva as bandas galegas a outras paragens. igual que un bo cocido, pois ten hai que botarlle varias especies, pois tamén aquí hai que botar de varias zonas da península para que sexa tamén máis atractivo e máis alá. Tamén nos vamos moito a Latinoamérica, porque consideramos que esa especie que nos une, de alguna forma esa lingua, pois é algo a potenciar e a visibilizar, xa non só a quedarnos en plan, a ver si as bandas poden salir da contorna, non? Que puedas chegar incluso a soñar a ir a outro lado, non? Do océano. Sem dúvida. Mas, permanecendo pela Galiza, vamos encontrar os Moontrails. Como dizes acerca desta banda? Pois unha banda de dark post-rock e atmospheric metal, e que, a verdade, que decirche deles? Pois que teñen climas como moi densos nos seus temas. Son melancólicos, teñen unhas guitarras, guitarras, non sei, pero guitarras moi boas. Teñen así como uns temas con unha emoción como moi contida. Gústame, é unha viaxe, a verdade, entre a calma e o lume. Sim, e este Delay the Rain vem bem a propósito nestes temas mais úmidos que temos estado a atravessar. Sí, porque o tempo xa sabemos que vivimos nunha especie de temblor atmosférico constante, así que imos a sentilo con Delay the Rain. Send your son into the land, a human being
on the blame. People die for you and premise. You the only saint, calling like a man. Tell me who are you uncover. Delay the rain. Delay the rain. Insane the rain. Delay the rain. You understand, cold under control, creeping faster, mechanical flow. Someone to believe, or dying to be free. Silence and the war, violence from the creed. E avançando nesta edição do Galiza Metálica, vamos viajar até a Corunha, na Galiza. Vamos estabelecer contacto com os Leftovers, banda que no passado dia 25 de outubro lançaram um novo single para o tema Curse of the Blind. Vamos ter aí, já a seguir, a banda a falar na primeira pessoa acerca deste lançamento. Fiquem ligados ao Galiza Metálica. Non teñas medo en poñerte contacto co Galiza Metálica. Non mordemos nas nosas redes sociais ou no noso Gmail galizametálica@gmail.com. Boas, son Joel, batería de Leftovers, unha banda da Coruña de metal alternativo, nu metal, metalcore, hardcore, un pouco de unha mistura deses estilos, da que tamén forman parte Mario, baixista e cantante, e Álvaro, as guitarras e tamén a voz. Bueno, Leftovers é un proxecto que naceu no ano 2021, no cal Mario, o noso baixista e cantante, tiña unha idea principal de proxecto, tiña xa temas compostos, pero non nin gravados, simplemente tiña unhas maquetas moi crudas do que eran unhas ideas que logo evolucionaron no tempo ata o día de hoxe, que seguen collendo unha forma distinta da que eran. Buscando varias persoas atopouse connosco e acabamos chegando ata o día de hoxe xa con un proxecto cada vez máis consolidado, pero que segue evolucionando co tempo. Nestes anos tamén, ademais de compoñer temas e intentar buscar unha identidade propia da banda, unha boa imaxe, un son distintivo dentro de todo o mundillo metal a nivel tanto galego como a nivel nacional. Ata o día de hoxe tivemos dando concertos na área metropolitana da Coruña, basicamente por
salas sobre todo, e incluso chegamos a tocar en algúns festivals da zona, como pode ser o Festival de Rock Independiente da Coruña, o FIRC, aos que lles agradecemos moitísimo que contasen connosco para abrir o festival, que tivemos o placer de compartir escenario, que eran Morgen, Black Panda e tamén os grandísimos Angelus Apátrida. Foi unha experiencia moi bonita poder compartir a nosa música a un público un pouco máis amplio. Mario e Álvaro fixeron neste parón un increíble e incansable traballo de producción dos temas e tamén de grabación dos temas, todo dende cero, sen ter ni idea, literalmente no ático de Mario, levouse a cabo todo isto. E nada, agora esperamos que todo este traballo dé os seus frutos, quen nos escoite, polo menos te leve unha boa impresión do que escoita e pois lle den ganas de poder achegarse aos nosos concertos, que o que mellor é a mellor maneira de apoiar as bandas locais. Continuaremos evolucionando, podedes seguirnos en redes sociais tamén para poder estar ao tanto de calquera novidade que poida presentarse. E nada, nos vemos nas salas. Curse of the Blind naceu basicamente dun ensaio, cousa que non é moi habitual en Left Lover, porque solemos sempre traer a canción xa preparada e xa pensada na casa. Pero neste caso naceu nun ensaio e naceu de riffs concretos, de baterías e demais que non estaban ben conectadas. Entón, o traballo destes anos foi intentar non só evolucionar a canción, senón tamén adaptalo aos nosos gustos e a nosa forma de autoproducirnos. E, bueno, principalmente a idea da canción, a gracia que tiña a canción, era que o anterior vocalista da banda quería dedicar pues, unha especie de riff á anterior banda que tiña, que se chamaba curiosamente Curse of the Blind, que era unha banda de death metal técnico, por certo. Quería pues facer unha especie de beat porque acabaron en malos términos, que pasa que pasaron os anos e nos tivemos pues unha ruptura con este vocalista fai pouquiño. Entón a idea basicamente foi que quedábamos nun sentido de decir, vale, xa tínhamos grabada a canción, pois dicirlo coas súas voces, xa letra, pero claro, xa non tiña sentido ningún, porque o que, entre comillas, a idea da canción era unha especie de crítica de beef a anterior banda, que nos non tiñamos ningún problema con esa banda. Entón simplemente pues decidimos intentar mostrar dunha forma honesta que foi unha ruptura tamén con este vocalista e non intentar tampouco poñelo de purpurina e demais, simplemente aceptar o que foi e intentar pues agora dedicar de forma irónica ao que foi noso anterior frontman. Entón quedou como un círculo perfecto para nós, que lle daba un sentido novo a letra, a reimaginamos outra vez, a gravamos e agora está dedicada a él, curiosamente. E claro, sigue sendo un beat, evidentemente, he mostrado sobre todo de unha forma que nos consideramos honesta, simplemente pues marcar unha nova etapa, ¿no? En este caso, pues claro, a idea é que claro, agora eu, que son o baixista, bueno, agora son tamén o vocalista principalmente, pois para mí foi un reto, verdade. Está moi guai, dalle un sentido chulo, ¿no? Por exemplo, a idea do mono estaba xa pensada de antes, xusto cando estaba en estado frontman, entón quedou como unha especie de glorificación da violencia, no mono. E nada, a idea foi pues crear unha especie de videoclip, un proxecto único, concreto, que este todo ben conectado entre sí, ¿no? Foi intentar emular unha estética de slash dos 80 con unha idea que nos temos e que queremos desarrollar e desenvolver da nosa imaxe, con unha imaxe moito máis amable, con colores menos saturados, con traxes rosas, por exemplo, e combinar esas dúas visións e nada, sobre todo integrar un proxecto único e concreto, unha subida de calidad de nivel, apostando sempre por a autoproducción. Logo tenemos máis lanzamentos independentes pensados, pero irán pouco a pouco sen prisa, pero tampouco con pausa. Bueno, sí, temas de concertos, temos o de 27 de febreiro na Filomatic, que é o grupo Hate Thrill, creo que se di así. Definitivamente hai plans de facer máis concertos, a idea é facer moitos máis por aquí en Coruña, máis adiante, senón en Santiago, en outras cidades tamén de Galicia, para non repetir moito, que é o típico que sei, ¿no? O tema que é complicado atopar datas, realmente, están bastante chas as salas, a idea é facer máis, definitivamente. Logo, en canto a promoción de redes sociais e tal, onde máis estamos é en Instagram, é onde estamos haciendo todas as cousas, tema de posible merchandising, se hai merchandising, incluso se facemos en plan cousas
como de comedia para promocionar o single ou algo así, tamén vai para Instagram. Logo, tamén TikTok témolo por aí, cando está un pouco verde de momento. A idea é facer cousas tamén por aí, pero bueno, principalmente é Instagram, leftovers_oficial. Se nos buscades tamén por X ou por YouTube, é o mesmo nome. Pois en canto ao futuro, temos un montón deles en camiño. Hai que ter en conta que curso realmente, cando fixémolo xa, levar rematada xa moitos meses. En plan, foi un proceso longo. O que pasa é que pasa aí, para sacalo e tal, hai que prepararlo ben, hai que montar ben a promoción. O videoclip tamén leva moito tempo, que iso tamén non é a canción en sí, non é o proxecto musical, pero tamén leva moitísimo tempo para facelo. Entón iso, pero dende que rematamos os cursos hasta agora fixemos já bastantes máis cousas que están en camiño. De feito, unha delas incorpora unha colaboración que probablemente chame moita atención dun cantante que a xente probablemente coñeza bastante. A idea dos seguintes temas non só mostrar a parte máis heavy que o que fixemos hasta agora, basicamente nos videoclips e tal, mostrar tamén que temos como cousas melódicas, cousas máis incluso de vibra indie, tamén somos nós e tamén queremos facelo, sabes? No momento temos moito máis en camiño. E a idea é seguir traballando, seguir sacando temas aí pouco a pouco, todo autoproducido, subindo o nivel da produción, cada vez facelo un pouco mellor, con un pouco máis de estilo, un pouco máis de carisma, de estilo propio e tal. E sí, buscar concertos tamén para o ano que ven. Bueno, moitas gracias por invitarnos, foi un placer. Queremos mandar un saúdo potente a Galicia Metálica, ao SOS Heavy Metal Radio Show. Cando que irades, pois facemos outra que nos estamos encantados, vaya. Moitas gracias,
En este episodio 119 do Galiza Metálica que exploramos as novidades e tamén as bandas que están dando todo aquí na península, hai que recordar que vamos a ter prontamente un especial Samaín, onde vamos a recordar a todas esas bandas que xa non están con nos, por desgraza, non? Pois é unha cousa así que... E virão de outro mundo, de outras dimensões nesse dia especial. Exactamente. Consideramos que é unha forma de honrar os nosos propios mortos, pero musicais. Os desaparecidos, pelo menos. Sí. Vamos a falar un pouco da banda que acaba de sonar, que son Sacrosanta Decadencia Occidental, efectivamente. Si, co seu tema Cramoeiro. Eles formáronse en 2022 e pois misturan un pouco de death metal con crash punk, que é unha mistura moi interesante e que ademais teñen a unha vocalista aí brutal. A frontwoman. Sí, a verdade que María se sale. E que decir máis? Pois que nos vamos a visitar outra vez a Comunidade Valenciana, que xa sabemos aquí no Galiza Metálica que estamos aí moi adentos. Vai explodir agora, non é? Com pólvora. Sí, hard rock nacional con membros de Ushuaia, de Jolly Joker, de moitas outras bandas moi interesantes. Só rockstars. Sí, é verdade que é un pouco así. Lanzaron en 2024 o que imos a escoitar, que es Todo al Rojo. Todo comenzará
Lisérgicos non nos imos a quedar para nada, aínda que escoitemos a esta bandaza portuguesa, Lisérgic. Uma banda de death metal melódico, aliás, com bastante potencial, um grande som, como vocês puderam escutar através do tema Superior Form. Oh yeah, a verdad que con un temazo de melodías super afiadas, um tema muy ambicioso, a verdade. Sim, sim. E agora vamos até Barcelona com mais uma banda que nos traz um som altamente arrepiante. Sí, metal moderno, metalcore, con influencias muy visuales y nas súas líricas. E vamos a escoitar Todos en la noche miente. Desde la barra este espectro te busca, quieres de verte tan fuerte. Ofuscas mis intenciones, paso la lujuria. Las noches esperas, salivando tras tu estela. Que vas a ver el velo para que veas el perro que te guardas si le tiras. Sabrás bebida, todos que te ríes, son los besos patéticos, adiós. Confia na experiência da essência desse inverno e na ausência da abundância. Neste inverno a busca da riqueza enfraquece, entristece. O tempo tem seu tempo independente da nossa pressa. Caminha a dançar, independente, aprende a sentar. Oh, não faças vista grossa, desce pra casca grossa. Ouve bossa, blues, jazz e metal.
não vês, assim não vais. Quando não crês, não sonhas mais. Vida mostra sinais, somos todos iguais. De volta às leis iniciais. E se não vês, assim não vais. Boca no pó e nada mais. Vida mostra sinais, somos todos iguais. De volta às leis iniciais. Quando não queres mudar, nem te contrariar, olhas para o lado e finges sempre estar bem. Quando não queres mudar, nem te contrariar, olhas para o lado e finges sempre estar bem. Bem, bem, bem mal. A melodia propaga-se no ar, incendia o canto ardia. Rematamos esta segunda hora aquí no Galiza Metálica na 106.0 FM de Antena Miño en Braga, Portugal, e na 106.1 de Radio Piratona de Vigo. E acordarvos que Radio Filispín cambiouse para 108.0 e podedes atoparnos tamén en outro tipo de sitios, como por exemplo as plataformas onde está aloxado o noso podcast, tales como YouTube, iVoox, Spotify, etc. Pasade, disfrutade do metal, sobre todo, que está a raudales en cada un dos nosos programas, e decirvos pois que vamos a ir rematando esta segunda hora con unha banda portuguesa, Alameda, que co seu tema Inverno de 2024 pois fan boa representación dun metal alternativo con moita atmósfera e moita melodía. E sin dúbida gustábanos sempre estas bandas pois que fan reivindicación das súas orixes. A verdade é que mola moitísimo. E que máis? Pois que temos xa para terminar, pois The Broken Horizon, unha banda de Pamplona en España que publicaron un temazo que se chama Before Becoming Lost en 2022, unha mixtura de metalcore, deathcore, bueno, brutales. Así que suxerimos un momento crítico antes de perdernos. Suxerimos un momento crítico antes de perdernos en Before Becoming Lost. We were
With
E comenzamos esta terceira hora aquí no Galiza Metálica especial bandas da Península Ibérica con Cruz de Ferro e os seus Defensores, unha banda de heavy metal con temática histórica, como non portuguesa, Brutales. E agora vámonos con Shadow Mare e os seus 10 anos de Nós para Vos, unha banda tamén portuguesa da Lagoa en Faro con melodic death e thrash metal brutal. Así que vamos a escoitar esta década de ruido. 10 anos de Nós para Vos. Shut
passaram e continuamos na luta. Foram tempos em que tivemos os nossos desafios, os nossos medos, os nossos bloqueios e as nossas discordâncias. Mas também tivemos as nossas conquistas, as nossas alegrias, as nossas diversões e as nossas vitórias. Após 10 anos de dedicação, sacrifício, empenho e paixão pela música, estamos eternamente gratos a todos os antigos membros pelo enorme contributo neste legado de Shadowman. A todos os amigos, família, apoiantes, organizadores de eventos, casas e festivais em que tocamos por acreditarem em nós. Vocês foram a nossa inspiração e motivação em cada passo desta jornada e desta história. Sem vocês, nada teria sentido. A música é uma linguagem universal e juntos neste caminho criamos momentos inesquecíveis. 10 anos passaram e continuamos na luta. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém.
Respondendo a todos esos que falan de blasfemia, aí están os Autopsia, unha banda portuguesa moi brutal de thrash metal. Sim, sem dúvida, são de Loures, eles apelidam-se mais como sendo de, talvez, thrash beer metal. Como isso? Sei lá, é como eles se apelidam, deve ser thrash metal bem arregado com cerveja. Bueno, algo a cerveja, mira, que pillan aí unha referencia dunha marca e se potencian. Isso bem aí. Claro. Sim. É uma boa banda dentro do thrash metal português. Acho que é uma banda bem interessante, bem leal, bem fiel àqueles princípios do thrash metal clássico. Cal sería unha blasfemia? A ver, pensade todos. Blasfemias. Chegademe, facedme a cheganza das vosas blasfemias persoais. Sí, sin dúbida, a blasfemia é unha palabra en si mesma emocionante. Vamos ca seguinte banda, que é Evening, unha banda truculenta, brutal, co seu Affliction. Que falar deles? Pois que o sacaron o ano pasado e que ten elementos ben extremos de Death e Blackened. Así que agresivos. Mais uma banda de Barcelona, não é? Oh yeah, é que hai moita banda boa ali. Sim, concentra-se muito naquela zona de Barcelona, Madrid, País Basco, tem ali umas zonas, principalmente em Valência, Bilbao, temos essas zonas, não é? Pronto, ok, vamos escutá-los. Vamos a ver.
Cansado da radiofórmula? Cansado de escoitar sempre o mesmo? Escoita e coñece máis sobre as bandas da túa contorna. Escoita e degusta o Galiza Metálica. Perfecto, no siempre fui correcto, no siempre supe ver la realidad. No quise perdonarme, coger mi peor parte y arrojarla al mar. Pero si algo sé en esta vida es que me hizo tanto bien poder vivirla como siempre quise hacer. Quise ver los días y ahora tú te vas. Dime que vas a poder regalarme más momentos. Dime que vas a vencer al sufrimiento. Pero no me digas por favor que la vida se te apaga. Eso no. Perfecto, a veces fue un abismo en el que hundí mi pecho al respirar. A veces paraíso en el que usé tus alas al volar. Así aprendí a volar, pero si algo sé en esta vida es que me hizo tanto bien poder vivirla como siempre quise hacer. Quise ver los días y ahora tú te vas. Dime que vas a poder regalarme más momentos. Dime que vas a vencer al sufrimiento. Pero no me digas por favor que la vida se te apaga. Eso no. Tanto bien poder vivirla como siempre quise hacer. Quise ver los días y ahora tú te vas. Dime que vas a poder regalarme más momentos. Dime que vas a vencer al sufrimiento. Pero no me digas por favor que la vida se te apaga. Dime que vas a vencer al sufrimiento. Pero no me digas por favor que la vida se te apaga. Eso no. Bueno, tiña que ser.
tiñamos que ter aquí a unha banda como Adventus, que bebe directamente de formacións de bandas como Warcry ou Avalanche. Sin dúbida, brutales co seu Dime. Portanto, uma banda asturiana de Oviedo. Exactamente, aparte ten bastante presencia e moita historia detrás, creo. Eles estão bem ativos. E de Oviedo vamos de Zaragoza. Exactamente, a quen nos atopamos ali? Uma banda chamada Saldui, eles que se formaram em 2010, uma banda que combina metal com influências de música tradicional. Bem interessante. Que interessante. Sim, este tema que vamos escutar que se chama Devatir, tem a colaboração de Raquel Eugênio de Celtian. Vamos a escoitalo xa. Sim, estás curiosa, já vi pela tua cara. Estás ansiosa por escutar esta banda. Não sei se é assim, venga.
Son Crash é unha banda asturiana que acabas de escoitar aquí mesmo no Galiza Metálica, o teu programa que ademais prontamente sacará unha pequena web, un noso rincón que vai a ser posible poder conseguir o noso merchan e sobre todo poder apoiarnos, porque a verdade isto facémolo con moitísima ilusión, isto de poder abrirte tanta información, non? Tantas bandas, eu creo. Sí, sem dúvida. Pois facémolo con todo o amor do mundo porque encántanos sobre todo o metal. E eles son unha banda ben representativa de Asturias, de un groove metal ben asturiano, eu creo. Sim, os Soundcrash formaram-se em 2014, thrash metal, groove metal, com bastante onda. Tivemos com este No Mercy. Exacto, ademais teñen un novo batería con neste novo álbum, bueno, unha imaxe un pouco renovada, bueno, gústame Sim, a o verdade. som traduz isso. Está bem fresco. Fresco e quente do ao mesmo norte, tempo. do norte, claro, tiña que ser. E agora vamos até Vila Franca de Xira, perto de Lisboa, para conhecer quem? Unha banda portuguesa de speed e thrash metal que se formou alrededor do 2011. Falamos de Speed Demon, que nos vão trazer Cursed by the Gods. Oh yeah! A verdade é que demostra que Portugal tamén se prepara para un metal ben serio, porque a verdade é que isto está a un nivel internacional, eu creo. Imos aló.
Camiñamos xa para o rumbo do final desta terceira e última hora do Galiza Metálica 119 con Pati Castro e Filipe Marta. Non é así, Filipe? Sim, não esquecer que vocês podem e devem contactar o Galiza Metálica e enviar sugestões sonoras, informações acerca de concertos, sei lá, tudo aquilo que vocês que queirades desejarem, escoitar. não é? Sí. Escrevam para galizametálica@gmail.com. Agora em galego? Escriban. Se non nos escoitastes, é moi fácil. galizametálica@gmail.com. Muito bem, vamos avançando com mais sons após All Against com Out of the Box. Vamos ficar com mais sons, não é? Sí, vamos de Lisboa para onde? Barcelona, Oh, com yeah. os Your Knife, My Bag. Que raro, de Barcelona a Lisboa xa fixemos esta viaxe unhas cuantas veces no programa, Sim. non? Ui, esta semana foi terrível. Que conexión Sempre. Lisboeta-Barcelona. Sí. Oh, yeah. Bueno, pois vamos con eles os Your Knife, My Back, con unha colaboración con Botijo, con este Haunting Me. Que decirvos, pois que é un metal que se lanzou en 2024, un metal brutal, e que vos deixo con eles xa mismo.
sueño. Estoy atrapado en un gran laberinto, dándome cuenta que nunca haré avanzar. Atravesé mis manos, mis ojos y mi pensar. Destino manifiesto. Control mental a gran escala. Sobre la pantalla están el poder de cambiar la realidad y tu verdad. Destino manifiesto. Control mental a gran escala. E xa chegamos ao final deste Galiza Metálica. Eu son Pati Castro e estiven acompañada co gran imperator das ondas do extremo ao caos, Filipe Marta. Foi bem rápida esta sessão, não é? Grandes tons, grandes descobertas, informação quanto baste. Que mais poderiam desejar, a não ser cultivarem-se cada vez mais e mais e mais na cena ibérica e também latina. E escoitar máis e máis e máis metal, ben bo. E para rematar, pois vamos a quedar con 3 bandas españolas. Unha banda que El Último Imperio, que acabamos de escoitar, se co seu Destino Manifiesto, brutales, e que sacaron aínda non fai moito. Sim, é uma banda nova, é de músicos com renome em termos internacionais, mas formaram-se neste ano de 2025 e lançaram este single que escutamos. E depois nós vamos com Chemosphere e o seu Time Won't Last. Uma banda de Alicante, daquela zona, não é? Orihuela, não? Sim, exatamente. Sí, este metal moderno, decirvos que son super emocionantes, teñen estética visual e tamén estética sonora. Que máis para rematar de todo? Soul Solid, de Madrid, outra banda tamén dentro do groove e metal moderno, non é? Exactamente, e creo que bueno, que merece a pena escoitalos, así que así se termina. Moitísimas grazas por estar aquí, Filipe, e moitas gracias a vos por escoitarnos, e xa sabede, pois ides aos concertos, mercades música e, como sempre, facedes o posible para que Galiza siga sendo metálica.